Terra Galega. Obras do Plan Único POS+, 2019. Dado que estamos no período de solicitar investimentos do Plan Único da Diputación da Coruña, dado que non queremos sorpresas de última hora e que non haxe ninguna problemática nas obras como noutros anos, solicitamos ao Grupo de Goberno que reúna a todos os grupos políticos que formamos parte deste pleno e valoremos as necesidades e prioridades do Concello e así chegar a un consenso aos distintos grupos políticos. Todo o mundo pode presentar alguna iniciativa nese aspecto. Evidentemente, a 15 días da aprobación estánse facendo os proxectos xa, pero bueno, já podedes facer propostas sobre os proxectos e sobre as que queirades para consensuar as obras. Evidentemente, temos que traelas a pleno, eu penso que todo máis tardar a primeira semana de decembro, porque para subir toda esa información que exixe ahora mesmo a Diputación, pois hai que dar tempo aos traballadores, porque senón sí que nos metemos en problemas. Por tanto, vamos abertos a propostas e decir o que nós temos pensado sin ningún problema. Ten que ser unha cousa así, porque nos quedan os técnicos que están facendo proxectos, despois non hai tempo.